libro Non amor. Non amor. Esta tarde ten a sensualidade que é cénit de todo. A idade na que o corpo é máis fermoso, a hora de luz máis dourada, os anos da plenitude. Que homes serán os nenos que hoxe xogan na praia, sentados na orela, a única ansia encher e baleirar caldeiros de area. Que ansias terán mañá, aquel dos olliños ledos e boca de ameba, será ruín e violento. Cada un coa súa graza, correndo cara ao mar, deixan un rastro de infancia, as plumas distraídas dun anxo, non, dardos envelenados de desamparo, o corpo que nesta hora teñen, o brillo dos seus dentes, onde ficarán cando pasados os anos sexan miserables, o lombo os venza, camiñen fastiados ou a fealdade se apodere do seu rostro. O fulgor esmorecendo en cada grande area e presaxio do préstamo co máis cruel dos intereses. A condena a unha única e compartida inocencia, para todos a mesma, que se escinde, divide, lisca dun neno e adéntrase nos olliños recén abertos doutra criatura. A fera, a sexa, a renuncia e a presa. Contemplo a tarde sen zugal enteira e quixera habitala serenamente, pero escoito melodías antigas e sei que o fluir pacífico e demorado non foi escrito para min. Non teño a dozura, si o medo. Toneladas de temor polos outros ferven nos poros dun lonxicuo camiño, loito por recoñecervos e unha falla treme dos pés ao peito. A vós, pais, irmáns pequenos, pido a indulxencia do roqueiro, xa non quero escribir senón sobre os outros. Esforceime en artellar partituras para a celebración, en gardar o enxoval de ilusións por se algún día chegara, en xuntar como un noivo dilixente as táboas do fogar. Mais cumprido destino releo aterrados signos que anunciaron, agoiros que non compría desatender. Sorteei sorrisas fotografadas un ano ou dous antes da morte, penso. Se soubesen que estaba tan preto, se alguén berrara, atentos, non se deixen fotografar. Mais non houbo advertencia e mudaron incautos a expresión da boca. Deixáronse capturar pola risa, mofarse deles. Temos álbums, biografías, días inhalados. En verdade odiosos epitafios tardou cedo necesarios. As palabras que lle darán forma ao pésame, fíxanse na pel como un sulco de ácido. Onde o retorno, repetidas en cada aniversario, en cada cabodano, as palabras necesarias son as máis crueles. Na sensualidade da tarde lembro corvos, pousos de presaxios aparecidos no mesmo intre que outros gozaban como se eu habitase un barco fantasma. Haberá algún animal sen tormento. En todos se recoñece o medo, a canseira, a sede, tamén na podredume das árbores algo que tremelece como as mans frías dos avós entre as habas, panos recén lavados ao mencer, aínda vivos. Toman as nosas e unha tersura extraña, viva xiada, se adentra no tempo, xira desconcertado ante a arremetida inesperada da salmoira. Cando mañá entrou unha tarde, reclamo evasión, mais inerte non, todo se dirixe de volta o remuíño furioso onde habita silente o ladrón gorentoso cabo da praia musicada por nenos e doces familias. Ás veces, desde o camarote enfermo, ferido, cavilei en botarme ao mar. A chegarme ao areal tan próximo, facía rutas, plans de fuxida da nau invisible, onde os días esvaían como un músico preso a xordo nunha torre altísima, a distancia prudente do roqueiro, estremecido pero digno, en tensión permanente ás cordas da guitarra eléctrica. En cada concerto, os sinais do insomnio, o alcohol,
a vibración. Transitei augas en rumbo, seguín un faro extraño anque amado, nun mapa de olleiras tracei, compás en man o meu testamento. Non, amor, pais, avós, irmáns pequenos, non lamento nada, non lamento nada. Confórmome con sentir a sensualidade dos cenis alleos nunha sorte de calma chicha, de calma falsa, coa salmoira na cara desde a proa do meu barco fantasma. Nena, trai un ramo de cabrinfollos. Abre a boca. Reclina a cabeza para atrás e un fío de amargor esvara pola comisura dos labios da adolescente mordendo no medio da rúa. Outra adolescente comía olivas no balcón, termaba delas entre os dentes, a boca en equilibrio absorbía o mesmo fío embruxado e amargo. Extende a man. Toca un brazo, unha nalga, e nunha descarga de asombro crepitan baixo os pés as follas outonais da infancia. Crepitan e escoita como se esfarelan, aspira a súa mortandade. Madriña, mamá, imos buscar un ramo de margaridas ao monte, un ramo moi grande pa poñer na cociña. Oxe, hai margaridas en Paderne, pasan os cochos, as carreiras, a cocha preñada camiña con lentitude, das tetas hinchadas agrómalle un chorro de salmoira que os tira de fuciños contra o chan, as vacas e os cochos dunha aldea envolta en transparencia. Orballa, en Paderne do Caurel, a xente camiña as carreiras pola sétima avenida, non hai quen ande pola rúa, poalla en Manhattan e un calmuzo insalubre sulcao, pairo rezume mostaza entre as bolsas do lixo a beira do Hotel Pensilvania. O clube de jazz non era como eu lembraba, Charlie, evadímonos veleno a veleno nunha mesa discreta, a música sensual transportounos a doce illa lonxe da poalla, do ceo gris, do frío entre a néboa, o sol entre a néboa e o frío sempre na terra amada. Deitados na area, o mar refrescanos as pernas e os labios. Charlie, que pasou? Non lembraba si o Berland, hoxe os músicos tocan en sabana e no paraíso chove. Refuxiámonos na única taberna da aldea afastada. Chegou o bebop a Courel. En Manhattan pairo o cheiro a mostaza, xente ás presas polas corredoiras de Broadway, os músicos réndense ao perfume das roseiras salvaxes e da rosa de Bulgaria, as unllas desexan ser pétalas, o cabelo auga, a lingua é unha tona de chiculate. O banco de carpinteiro do pai recende a serrín como a Pepe de Sabane, a cama de castiñeiro igual co berce de Corme ou co ulido oxidado dos vellos. Tan extraño na cidade. Baixa a costa, apoiado no bastón afeito a lama e o cuspe das mans para encetar a angueira, sobre o asfalto alléanse, o bastón e o vello. Un mes cun fillo, outro mes con outro fillo, a casa da aldea laia como unha cadela abandonada, o remorso da súa ollada xirando a cabeza mentras todos fuximos, os autos asubiando o seu carón son unha ameaza de morte, ecoan no futuro como a véspera do castigo. Amor. Cando sexamos vellos, quero unha horta, un xardín e unha cama de castiñeiro. Chegou o tempo do longo alento. Un magma de desleixo abafa as mans da xente, non as do carpinteiro, nin as que escollen un ramo de cabrinfollos ou as auxilian os cuartos da casa. Amor, quero que acendas a lareira pa mirarte. En Paderne, de noite os músicos tocan, mar e terra emulsionan un ritual tenso e doce como leite recén ordeñado, ou a saudade apoia a cabeza nas mesiñas dos parques de Manhattan. Nena, non abras así a boca pa comer a oliva, mantén as formas, que o fío de amargor escorrega polo queixo. Nena,
ese fío de amargor precipita o tempo, extende a man. Asombrada na cociña sen ramo, toca o brazo do amante, a nádega, máis asombrada aínda por desexalo e poder tocalo así, tan fácil. Extende a man, mentras o amante fala distraído, comprende a extensión do ceo no corpo a carón seu. Será certo, atravesa o idéntico fío eléctrico. Quen saiba do misterio que fale, pois non é un fío amargo, quen auspicia o amor correspondido. Nena, traime un ramo de cabrinfollos pa poñer na cociña, un ramo moi grande, e pídelle ao teu amante que a cama do voso cuarto sexa dun castiñeiro labrado por Pepe de Sabane no banco de carpinteiro, mentras os músicos tocan, te invita a bailar e che fala de amor. Sodes noivos bailando no ceo, conmovidos pola exactitude, toma-o do brazo, acaricia-lle a boca, desconcertados pola extensión do amor correspondido. Nena, non é certo que aquí sempre sexa xaneiro. A patria. Enchido de fervor como estou, así te reclamo, non como a pedra que morre se destensa, senón como a lava ou espírito que permanece. Ven agora que te reclamo, non na renuncia senón no horizonte, non na incertidume senón no principio. Que extraña é a morte, arder ou pecharse nun cadaleito. Enchido de lava e de horizonte, non como día despois da festa, senón a véspera, como na véspera ven agora que sei pronunciar o teu nome, ti na soidade da miña perdición, que viñeches buscarme, chamatesme, verdecendo a tua imaxe o día despois da tua morte. Dime, nai, cal é a tua patria, agora que o teu corpo mingua. Dime, pai, cal é a tua patria. O destino atrápanos no derradeiro alento da fé. Desfai ti o conxuro, a ti che reclamo o último reduto de min mesmo. Volve as andadas a incerteza. Dime, nai, cal é a tua patria? Farei nela a miña casa, o último reduto de min mesmo, non como os feirantes que recollen a alma das cousas, tintineo de metais, de carpas, esqueletes a remexerse, papéis no nicho enrúganse nun ritual macabro, exorcizan de sentido o lugar que ficará insoportablemente baleiro, non como os magos da feira que despatrían o pobo no último pase, nin como os músicos recollendo os instrumentos converten escenarios en patíbulos, guitarras en cadáveres, bailes en recordos, mozos en vellos, palcos de vida en pelouros. Non, non veñas con euforia nin con perigosas afeccións, tan só dime, pai, cal é a túa patria pa facer alí a miña casa, como un feirante, un labrego, ofrecerei novamente todo aquilo no que creo, pero dimo con urxencia, pois volven as andadas a incerteza e o destino, o metálico tintineo, carpas enroscadas ou serpes tropezan os osos, cordóns de zapatos voltan as súas caixas, e a sombría ollada dos feirantes aduce a alma, vestixo fluorescente calcáreo dos obxectos animais por onde pasan. Como entrar nas casas sen a presenza tan cercana dos seres que faltan? Se vos sentimos presentes, onde estades? Ficou a vosa alma na alma das cousas vosas, nos cabelos vosos que aínda topamos na roupa, no aroma que garda pechado, as prendas agora estáticas en tumbas como almarios que nos golpean ao abrirse a vida que non vos pertence. Que será de nós cando ese último remorso, prova apenas da vosa existencia, tamén nos falte? Foi a morte vosa o intre de pronunciar por primeira e definitiva vez que morrerades. Comprender que vos non existe, que nos mudou non esquexe impedido. Que distancia se interpón ante a cercanía do pensamento? É o espellismo do recordo, o engano da separación infranqueable entre a visión propia e a do alleo, zozobra, treboada de tebras, morto meu, ausente. Neurosis existenciais cando falta a conciencia do ti, anima errerum, morto meu, ausente. Se a palabra palabra é a palabra menos real, máis afectada, repugnante,
renego dela. Dame unha patria onde me lembre desta, desmitifica, oh, miña nai, desmitifica por fin a vida e a morte, o ben e o mal, se indulxente co non horizonte, o non suceso, indeterminación. Imaginaria, inspiración de imaginarias, gardas ou teimas ridículas, inúteis e o amor nada ten que ver co amor. Nin a poesía nada ten que ver coa poesía, fantástica pantomina, oh ausente, podredume miña que en todos estás, ate nos máis fermosos e soberbios, tecido herdado de arreguizos e suores, só polo temor á morte. Os vencidos sábeno, algúns confiábamos na razón dos nenos, mais alguén se decatou de que tampouco eles vos aman. Necesítanvos co mesmo patetismo dos vellos. Oxe vin a súa mirada de asombro, unha criatura de 2 meses asustada, a nai bébeda e tamén asustada, matareite en seco, como unha galiña retorcereiche o pescozo, dicía ela, a nai, e os ollos pasmados do bebé ollábana, interrogaban a única pregunta que merece a pena: a que hora morreches? En que instante exacto o desamparo universal? Se nos fan imaginalos, quizáis existan. Confirma o ti agora que non é Deus o cadáver, senón a poesía. A poesía non existe, nin o desexo, nin o odio, só o medo existe. Tamén en min exasperado no pánico da criatura recén nacida e dos meus moribundos. Aquí, onde o único tremor é o das flores no vento, acepto a sobriedade da vida con indolencia, ou perfumes que en ocasións desconcertades as rúas grises da cidade, de onde vindes para volvernos a abafar coa fé malia todas as evidencias. Dicídeme, pais, agora que o voso corpo mingua e o meu espírito enfraquece, antes de que en nada crea, dicídeme cal é a vosa patria. Non como día despois da festa, cando os músicos baleiran de ánimas o campo da festa, ou cando as queixeiras liscan coa palabra leite no mulido das cabezas. Ovos, tomates, traemos a verbena da feira. Non ariadnas histéricas que enfraquecen a paz ate fiar arañeiras de desacougo, tolemia. Dicídeme, pais, cal é a vosa patria? Crerei nela como na véspera e alí farei, con nucial edicia, a miña casa labrega, mariñeira de aborixe galega.